Se dé unha volta por Mos estes días, poderá ver o enorme despliegue de propaganda que está facendo a señora Arévalo. Vallas, pancartas, bandeirolas, mecheros, bolígrafos. Onte mesmo tive que se atascar o buzón de dos enormes libracos que levaban a súa cara que impedían abrir a porta e sacar as cartas. Eso sí, moito libro, moita foto, pero propostas copiadas de Gañamos. Se nos damos unha volta por os concellos da Rotorna, veremos aún máis o exagerado que a propaganda que está facendo Mos esta señora en comparación cos outros concellos. E que ni en Vigo hai semellante despliegue. O que sí está claro nesa propaganda é que esta señora reniega das súas siglas e da súa xente. Se pode confiar en alguén que é desleal as súas siglas e a súa xente? E logo di que vas a lear aos veciños. Pero o problema é quen vai pagar todo este despliegue, todos estes cientos de miles gastados en publicidade, en propaganda. Ilegalmente, ademais, porque como moito, a nós, por exemplo, como a Gañamos, temos un tope de 1.600 euros. Eu creo que se empezamos a sumar todo o que está gastando Arévalo, pasaremos dos 100.000. Tranquilamente. Porque se eso le sumamos as cuñas de radio e anuncios en prensa e televisión, non quero ni saber onde está o tope desa cifra. Quen vai pagar todo isto? O Partido Popular, Nidia Arévalo, ou empresas que están detrás sostindo a campaña e que logo querrán que Mos sexa barra libre para eles? Ou pagaremos todos se gaña Arévalo? O pagaremos todos durante 4 anos outra vez e nos saldrá ben caro? Este 26 de maio temos unha oportunidade para meter a Arévalo e a súa nefasta xestión no baúl dos recordos. Temos que deixar de falar de pasado, de falar de Arévalo e empezar a falar de futuro, de Gañamos, de propostas para todas e para todos. Vota Gañamos. Vota futuro.